Minha compañeira Ana Durante Navaz, investigadora de historia, tamén abogado e unha fotógrafa excepcional, pois dou a palabra para que vos conte un pouco cal foi a idea desta pequena mostra. Escoitase ben? Sí, non me puxera así como valioso no lugar. Vale. Nada, eu sei brevísima. Nada, eu ocupeime máis da parte audiovisual. A dirección eu na Rafa, a dirección de contidos do texto. Bueno, eu dediquei na imaxe, non? A imaxe é moi importante. Sobre todo, o que valoro moito é que me contara comigo para este proxecto, que confiara no meu traballo. Pois o traballo foi integral, desde que me comentou a estrutura do traballo, pareceume espléndido. Despois díxome que, incluía tamén unha serie de traballo de campo, o cal foi fundamental no resultado audiovisual, porque o traballo de campo é a fonte primaria, non? É dicir, é a materia prima pola que traballei despois e que salió despois a exposición fotográfica e o material da edición de vídeo, non? O resultado da exposición en sí, as fotografías que quedan aí colgadas na parede, estes é unha serie de 12 retratos, máis outro máis que é da señora Amparo, que era unha señora que salió moito nas historias das mulleres, das informantes, que era unha señora con moito carisma por feito de que dicían que era unha muller pioneira, non? Que era como unha lideresa, non? De que era o pilar da casa, facía traballos daquela que non estaban como catalogados como femininos, non? De que tiña carné de conducir, que, traballaba con tallea, entonces, témola aí tamén na exposición. E despois son as 12 informantes que, tiveron a ben colaborar con nós. Eu agradezo moitísimo que nos abriran as portas da súa casa, porque a casa realmente, a casa é o espazo máis íntimo, non? Dunha persoa, dunha familia, non? Pois é complicado abrirse así a persoas alleas e descoñecidas. Tamén era necesario para facer este traballo, porque ao fin e ao cabo o retrato, o arte do retrato son 12 retratos, non? O retrato é a imaxe dunha persoa, entonces a imaxe dunha persoa ten moito que ver co que proxecta, non? Unha persoa que fala de si mesma, da súa familia, da súa experiencia vital, pois é fundamental para facer un bon retrato. Últimamente, agregar que, a maioría das fotografías son feitas na casa, entonces a casa é ese espacio que sempre se nos adicou a nosas mulleres, non? Desde que somos como especie sedentaria, sempre foi asignada a unha muller, non? Xa trascende o que é o familiar, o íntimo, trascende de que traballamos doble, e iso foi unha idea que nos mencionaron todas, prácticamente as informantes, de que, aparte de traballar na casa, co cuidado dos fillos, coa roupa, con eso tal, que era un traballo invisibilizado, é dicir, que non se valora, que o non ser pagado, que era un traballo como que non existía, non? Sabedes ben que hai unha idea de que o que non se ve non existe, pois existe, todas o sabemos, non? Entón, eu quixen dar un pouco desa vosa esencia na vosa casa, non? Despois acompañouse o que a fotografía co texto de Rafa. A frase que ven na foto non ven a condensar todo o que nos dixestes nas entrevistas, non? Son frases que no conxunto veñen a resumir un pouco o traballo que fixemos, non? Todos estes días. Nada máis pola miña parte, estou moi agradecida, foi un traballo moi intenso, porque, aparte de ir ali a facer as entrevistas, tuvemos que condensalo nos vídeos e, levou un traballo intelectual e manual, pero foi moi gratificante, a verdade, estou moi contenta de ter compartido este tempo con todas vosotras, cos vosos familiares. Creo que este debería ser un traballo pioneiro. Empezamos aquí na comunidade que é do ADE, pero eu creo que sería moi válido e moi
a ver como podemos englobarlo en algo máis xeral, non? O sea, do comunitario, o xeral, e facer pois máis traballos sobre o xénero e sobre o papel fundamental que tuvo a muller na nosa sociedade, vale? Que tuvo e que ten ainda, non? Porque pois as cousas van cambiando, pero ainda leva o seu proceso e o seu ritmo, non? Por la parte